No día de onte, o alcalde de Vilanova acusaba a alcaldesa de Meis de non querer abrir o albergue da Armenteira. Ademais, aconsellaba aos peregrinos novas áreas de descanso en Pollo ou Ribadumia. As declaracións non sentaron nada ben no municipio do Mosteiro. A alcaldesa asegura sentirse ofendida e saiu ao paso para desmentir estas acusacións e considera que Durán foi o ridículo coas súas mentiras. O respecto que temos que decir é que cando se fala desde a desinformación se corre o risco de facer o ridículo ou de resultar patético. E iso é o que dixo onte o alcalde de Vilanova e o que fixo, non? Porque por unha parte dixo que o albergue de Meis estaba pechado para a continuación na mesma conversa acabar dicindo que o de Vilanova tamén está pechado. O albergue de Meis está pechado porque así ordenou a Xunta de Galicia. Está pechado e abrirá as portas no mes de xullo, como tamén ordena a Xunta de Galicia. A alcaldesa de Meis mandou un mensaxe a Durán advertíndolle que non lle permitirá que ataque nin aos negocios nin aos veciños de Meis. E está intentando, non sei por qué, ni con que estrategia, nin apoiado por quen, facer un boicot ao Concello de Meis. E ese boicot non é a alcaldesa nin o goberno do Concello de Meis. Ese boicot é os veciños e as veciñas. Ese boicote aos establecementos de hostelería que viven da variante. Ese boicote pois, a persoas que teñen xa solicitado licencias para facer albergues privados e eso sí que non lle vou a permitir. Se o alcalde de Vilanova vela polo seu comercio e pola súa xente, a alcaldesa de Meis fai o mismo ou máis pola miña xente, pola nosa xente. Pero fago sempre sin mentir. E o que fixo onte o alcalde de Vilanova foi unha inxuria hacia o Concello de Meis e un ataque directo aos veciños e as veciñas. E que teña claro que aí me vai a ter de frente. Que me vai a ter de frente sempre coa verdade e con argumentos. Segundo a alcaldesa, o que aconteceu co albergue foi que o Concello denunciou o convenio que tiña coa Asociación Amigos do Camiño para facerse coa xestión directa do hospedaxe. Giraldez engade que agora legalizouse a situación do albergue, deuse de alta na rede de albergues turísticos de Galicia e se aprobaron as ordenanzas correspondentes pro seu uso. A alcaldesa garante que o albergue abrirá o vindeiro 1 de xullo. Para abrir as portas no mes de xullo con unha traballadora municipal e cumprindo todas as medidas de seguridade. Vemos que desde que xa instalamos as fontes de hidroxel e se están a rematar como fan en todos os albergues, están a facer, como están tamén, por certo, a facer en Vilanova, e onte o explicaban, para ter, cando abramos as portas, todas as medidas de seguridade. As instalacións contan cunha capacidade para 22 persoas, unha ocupación que se verá reducida ao 50% para cumprir coas medidas da Consellería de Sanidade.